As 11 da mañá 39 minutos sintonizan en directo o magazín A Terraza en Radio Culleredo. Nos marchamos ata Sueiro, onde esta fin de semana celebran pois a tradicional Festa das Nais. E digo a tradicional porque levan xa varios anos facendo e é xa un encontro que ninguén na zona se quere perder. Unha das responsables de este evento que, por certo, organizan con moito mimo en Sueiro é a presidenta dos veciños da asociación, que é Laura Insua, e a quen agradecemos moitísimo que esta mañá pois atender a chamada de Radio Culleredo. Que tal, Laura? Moi bons días. Que tal? Bons días. Digo eu, non sei se tradición, pero levades xa uns cuantos anos con a Festa das Nais en Sueiro, non? Pois sí, a verdade é que xa é unha festa número 8, se non recordo mal. Bueno, ao principio era unha festa que era acollida solo polos veciños, bueno, como suele pasar, pero cada vez somos máis, non paramos de crecer. E como xurde este tema de facer a Festa das Nais? Bueno, pois porque a festa en realidade non é só polas nais, senón que tamén é a festa floral dos mallos. Entonces, o antigo presidente da Asociación de Veciños tivo a idea, bueno, pois de facer esta festa, ademais de honor desta festa floral, pois tamén aproveitando que era a festa das nais, e sobre todo facendo ese, bueno, facemos como un acto de invitar a esas nais que son socias da asociación, que ese día comen gratis, se poden vir ali a pasar o día, reciben un regalo, e faiselles un homenaxe. E o tema é sempre con reserva para, bueno, garantir que todo o mundo pues, tenga a oportunidade de apuntarse. O plazo remataba o pasado domingo. A xente imagino que non se o quere perder, non? Non, a verdade é que este ano xa somos 320 personas a comer, máis que o ano pasado incluso, e bueno, despois moita xente únese despois da comida, a verdade é que a festa dura todo o día, e cada vez máis xente chámame dicíndome avísame cando salgo ao plazo para apuntarse que este ano vou fijo. E se quedou alguén fora este ano? Alguén que foi así rezagado que se acordou a última hora ou non? No, porque aínda que o plazo termina domingo, sempre facemos, bueno, pois excepcións con xente que ao mellor vai seguir o plazo ou escapaselles o tempo, porque ao final o importante é facelo antes de hoxe, de jueves, debido a que nós, a diferencia de outras festas de outras romerías, facemos unha distribución das mesas para que non haxa problema a hora de encontrar sitio, de que a xente non teña que ir reservar, senón que a xente vai chegar a sesión vermú e vai chegar a hora da comida e vai ter a súa mesa co seu nome posto e a súa silla para poder sentarse. Entón, claro, debido a esta organización fai falta que a xente avise con tempo. Vamos, que vai estar chegar e encher, como di outro, non? Exatamente, é chegar e encher, non teñen que preocuparse nin de facer cola para a comida, nin de facer cola para sentarse, nin de chegar antes para reservar, nin nada do que suele pasar en outras romerías. Pero eso, Laura, é moito traballo para vos. Sí, o que pasa que ao final, bueno, vémonos compensados porque o simple feito de que a xente chegue ca preocupación de se vai ter sitio, de se vai poder sentarse, de se vai poder aguantar a cola para coller a comida, pois todo eso ao final fai que a xente, quizáis a veces non veña por esas razóns, entonces pois nos queremos que a xente sintase o máis cómoda posible, e se isto ao final é o que lles vai favorecer, pois por que non facelo, non? Bueno, evidentemente teredes carpa, xa o dicía no cartel, hai carpa, porque aquí, sobre todo, e agora está confirmado que esta fin de semana pode que caiga algunha precipitación, pero aí non tendes problema, non? No, a verdade é que todos os anos nos sorprende porque hai veces que dan chuvia e de repente fai sol, outros anos pois daban sol e finalmente chove, pero bueno, contamos cunha carpa que ocupa toda a pista deportiva, donde están as mesas e a zona de baile tamén posterior. Bueno, nunca tuvemos problema, o ano pasado tamén hubo varias horas con precipitacións, pero gracias hubo un bo tempo que nos axudou e a xente puido disfrutala sen problema. E o facedes na polideportiva, ali na localidade, en Sueiro? Sí, hai un centro social cunha pista deportiva, cunha pista de baloncesto, e ali onde montamos a carpa. E que meter a 320 persoas son moitas persoas, eh? Sí, a verdade é que sí, vai chegar un momento no que vamos que ter que separar zona de baile e zona de mesas, porque este paso...
Aparte que, cando veíamos o cartel, é que o menú é tremendo. Hai menú para os nenos que van ter animación ademais, é dicir, que está moi ben organizado. O vexo desde fora e digo, caramba, que ben está todo, non? Con animación para os rapaces que teñen o seu menú propio, non? O típico que toman os nenos, tortilla, unha hamburguesa, pan e postre, auga e a xogar. Pero os maiores teñen callos, carne asada, pan de bola, viño e auga, postre, café, chupito. Non falta detalle. No, a ver, a verdade é que aí nos pensamos en que ao final ti vas a unha romería, queres pasalo ben cos teus nenos, pero bueno, os nenos eu creo que sempre pasan ben se están con máis nenos, e sobre todo os pais se non teñen que estar vigilando neles. Entonces nos contamos cunhas cuidadoras de animación que se ocupan deles tanto de servirles a comida, de estar con eles, de xogar con eles durante toda a tarde, ata máis ou menos a 6 da tarde. Eso fai que os pais, pois, polo menos poidan comer tranquilos e que poidan disfrutar sen medo a que o seu rapaz pois non coma, se este portando mal ou bueno, estén preocupados, non? Eso fai que polo menos pois estén tranquilos, polo menos mentras comen. E tamén a verdad é que nos axuda porque ao final toda a xente ten que estar sentada porque nos contamos bueno, son colaboradores, no, pero cun equipo que é o que vai servir nas mesas desde o primeiro plato hasta o último chupito. E tamén ter pais que están levantándose continuamente, que van xunto aos nenos, pois tampouco nos axuda. Entón, claro, mellor para todos así, a verdad. Bueno, pois está, como digo, teñen que vostedes que non se poden imaginar o organizada que está esta festa, que xa leva 8 anos, pero ademais é que unha festa, evidentemente, festa das nais, festa dos veciños, festa moi familiar, porque tendes todo pensado para que pois as familias poden ir xuntas. Logo os rapaces van pola a súa bola, como din eles, pero están sempre cuidadiños, pero é unha festa moi familiar, a fin de contas, non? Sí, a verdade é que sí, está todo hecho de familias, sobre todo familias grandes do pueblo, aínda que cada vez pues, axuntanse máis familias de fora, que traen amigos, que traen coñecidos, e sempre, bueno, unha festa moi familiar, porque ao final trátase de eso, ¿no? De pasar un día en familia, de pasar un día cos veciños, cos amigos, que ao final tamén eu penso que por moita familia que teñamos, os veciños que están porta con porta tamén son xente coa que tratas todos os días, e hai que levar ben, entonces aquí pois hai moita unión e a xente pasa moi ben. E canto tempo vos leva a organizar todo isto? Porque isto non é de organizalo a semana anterior dunha semana para outra. Pois mira, ahora, sobre todo se falamos do tema de animación e música, sobre todo xa falamos de meses e meses de antelación, porque ademais agora pois as organizacións musicais están como están, están moi ocupadas, pero bueno, falando do tema xa organización do propio evento, sin contar a música, pois falamos ao mellor de mes e medio, máis ou menos, para empezar a contactar con proveedores, a pedir precios, a consultar, pois decidir onde vamos a pedir cada cousa, que menú vamos poñer, aunque ao final levamos un par de anos, 3, poñendo un mismo menú, porque vemos que o que funciona, que ademais sempre sale ben. Entonces, bueno, sí que é verdad que desde o ano pasado fixemos unha modificación que facemos nós mesmos os callos para todo o mundo e ao final, pois a verdade que o ano pasado foi un éxito e esperamos que este ano pois se volva a repetir. Non me fales de callos a estas horas porque me vai a empezar a dar ganas de comelos, como decía, o menú en callos, carne asada, bueno, postre, café, chupito, bueno, hai un menú apetecible que seguro que vai ser unha festa grande. Eu decía do tema da organización porque seguro que cando remata o sábado, neste caso o sábado, o día 9, cando remata o día, o mellor xa está despensando, bueno, o ano que ven tal por a altura do mes de marzo xa me teño que poñer un poquiño con todo para organizar, non? Seguro que de ano a ano xa está despensando un poquiño, ainda que logo ata que cheguen os meses anteriores non empezades, pero ao mellor a cabeza non para, non? No, a cabeza non para, eso é verdad. Xa hai xente que termina a festa, a verdad que é unha festa que dura todo o día e mitad da noite tamén, e a xente cando chega o domingo hai que recollerse, está pensando, bueno, pues para o ano podemos facer así, para o ano podemos mellorar isto, para o ano podemos facer de outra maneira, sempre buscando a maneira de mellorar a festa, e sobre todo de facer que todo o mundo, tanto colaboradores, que ao final somos moitos e a xente axuda moito, como a xente que ven comer, que estén todos o máis a gusto posible. A xente que ven comer axuda comendo, pero o resto, como decías, os colaboradores, pois ese traballo e esa axuda é imprescindible. Pero no que é a asociación, o núcleo duro da asociación, cantos sodes? Pois mira, ahora mismo a Asociación de Veciños conta con 130 socios, máis ou menos. Desos 130 socios, na directiva da asociación hai 6 personas,
despois hai 20, máis ou menos 20 colaboradores que axudan en todas as festas, porque claro, nós non só facemos esta festa, facemos San Xoán, facemos a patrona, facemos carnavales, os Reyes Magos, Papá Noel, bueno, facemos todas as festas que poidamos posible, porque a xente a verdade que as pide e as ven, están moi contentos, entón toda a xente está todo o ano traballando para a asociación. Bueno, pois eso, é que eso tamén hai que dicilo. Cando falaba con Laura esta mañá, falamos desto e de todo o traballo que facedes as asociacións, neste caso a de Sueiro, porque é importante. Cales son, despois de que remate isto, ides a descansar un poquinho o domingo, evidentemente, pero despois que tendes o máis inmediato, o San Xoán ou hai algunha cousa antes? No, o máis inmediato xa é San Xoán. De feito, o domingo que é o día que todos, que recollemos, porque o lunes ten que estar todo listo e todo recollido, a xente xa me está preguntando, bueno, en San Xoán xa tes pensado? Bueno, tranquilidade, e estamos terminando esta. O mellor xa queren que teñades reservadas as sardiñas. Ai, posiblemente, non queren perderse nada. Bueno, por certo, falabas de, creo que me dixiste, 120, 130 socios. É un bon número de socios? A asociación necesita máis? Bueno, a ver, a xente do pueblo, a verdade é que son 130 socios, pero 130 casas, porque cada socio, chamámoslle socio a unha unidade familiar que vive nunha casa. Claro, familias. Entonces a verdade é que en Sueiro hai 350 censados máis ou menos, a mitad das casas, máis da mitad das casas son socias. Sempre está ben que a xente que ven ao pueblo e xente que se muda aquí, se xunte cos demais, que vexa a unión que hai, que se queren asociar, que veñan. E os de fora tamén, porque a verdade é que temos unha parte dos socios que ni siquiera son do pueblo, pero que están encantados co traballo que se fai aquí, que queren facerse socios e participar nas actividades. O mellor que queren ir a vivir a Sueiro, que non é mal lugar para vivir, non? No, a verdade é que non, cada vez ven máis xente e estamos encantados porque sobre todo a xente que ven é xente que, que está disposta a facer pois comuna, como digo eu, que está disposta a axudar, que está disposta a participar en todas as actividades, e eso é o que queremos aquí. Bueno, que vaya moita xente, pero que tampouco se convirta nunha pequena cidade, porque que ben se vive no rural, non? Sí, mellor que sí, a verdade é que preferimos estar así nun pueblo pequeno que non tan masificados. Pois a Laura Insua, a presidenta dos veciños de Sueiro, é unha das responsables máximas de que saia todo tan ben nesta 8ª Festa das Nais. Este 9 de maio van celebrar as familias de Sueiro e algunha de fora tamén esta Festa das Nais, esta Festa dos Maios, e vai a ser unha xornada moi agradable. E nós que queríamos dicilo públicamente, que fixeron este traballo en Sueiro e había que facelo público. Laura, moitas grazas, decía eu antes a título privado, cando que irades estamos aquí en Radio Culleredo, cando necesitedes, para ese San Xoán ou mellor, cando vayades a poñer as sardiñas, si vos fai falta darlle difusión, aquí estamos en Radio Culleredo. Vale, pois moitas gracias a vos, é genial, contaremos con vos para falar desa festa tamén, e nada, moitas gracias por contactar con nós. Que saia todo ben esta fin de semana, un saúdo. Un saúdo, gracias.